O tema da educación é, sen dúbida, esencial no pensamento e na obra de Emilia Pardo Bazán. Ela sostivo un activismo claro respecto ás súas reivindicacións para o acceso da muller á educación en todos os seus niveis para formarse para todas as profesións e para poder exercelas. Tal vez o elemento máis coñecido e esencial deste activismo sexa a súa intervención no Congreso Pedagóxico de 1892, no que ela fixo unha serie de propostas que foron sometidas a votación. Foi un macro congreso con máis de 2000 participantes e, aínda que ela atemperou moitas das peticións que facía, finalmente todas foron rexeitadas. Tal vez o que demostra a actualidade do pensamento de Pardo Bazán nesta reivindicación podemos vela no detalle de que ela mesmo falaba e defendía a coeducación, é dicir, que nenos e nenas, rapaces e rapazas estuden xuntos para coñecerse como unha vía realmente cara á igualdade. Non só no Congreso Pedagóxico, tamén na obra de Emilia Pardo Bazán se plasma esta preocupación pedagóxica. A súa primeira novela, Pascual López, autobiografía dun estudante de medicina, do ano 1879, xa nos leva a ese campo da educación universitaria, ambientada en Santiago de Compostela. E aínda que a autora posteriormente considerou unha obra inicial, o certo é que se adentre xustamente neste xénero revela un interese pola dimensión educativa. O personaxe de Félix Sonar introduce ideas, leva o experimento ás aulas universitarias, no fondo é un innovador pedagóxico, e o feito de que o seu experimento, a súa capacidade para chegar a facer un diamante acabe frustrado e perdido, tamén contén unha crítica a como se leva a ciencia e o coñecemento na educación na España do século XIX. En realidade, o tema da educación é fundamental en todas as mulleres escritoras do XIX. Podemos velo da mesma maneira en George Eliot. Era, sen dúbida, o motivo esencial da súa produción. Nenas, mulleres, que cando querían acceder ao coñecemento só podían facelo de maneira vicaria a través de homes e de servir a produción intelectual doutros. Neste sentido, Emilia Pardo Bazán ten un valor innegable para repensar desde a metodoloxía pedagóxica, porque xa aí tamén apuntou ideas interesantes, e unha vez máis a pensar nunha sociedade en igualdade.